Evidentemente, temos que facer máis con menos, e os galegos sábenos. Ahora sí lle digo, o servizo de Neitobús vai a seguir funcionando. O servicio vaise a seguir prestando. A diferencia está que ata agora podíase permitir unha subvención autonómica e a partir de agora non se vai a poder permitir unha subvención autonómica. Van a ser os propios usuarios os que para ir aos lugares de ocio e para facer unha actuación responsable, en lugar de levar o seu coche, irán nese autobús que terán que sufragar do seu bolsillo. Esa é a diferencia, pero eu creo que os galegos o entenden perfectamente. Mantemos os servicios, pero os que non son básicos, pois os usuarios, neste caso, asumen o coste. Esa é a diferencia. Ante estas declaracións do señor Pachi Vázquez, podemos dicir que estamos ante un novo desatino do que pretende ser líder da oposición. Estamos convencidos de que ninguén no Partido Socialista, mesmo nin os votantes do Partido Socialista, poden amparar este tipo de declaracións que calificaría certamente de macabras e o que non ten sentido é que Galicia teña unha oposición deste talante, deste nivel. Pedímoslle cordura ao señor Vázquez, pedímoslle mesmo que rectifique e que pense as súas declaracións, porque non pode ser que un dirixente serio e sensato pois vincule directamente a responsabilidade política de un gobernante por o feito de unha morte de unha persoa. Evidentemente, os gobernantes teñen a responsabilidade de dirixir, teñen a responsabilidade de tomar medidas, pero este tipo de vinculacións directas de falecemento de persoas, desde logo, eu creo que non son para nada caídas de alguén que pretende ser dirixente político de un partido.